E continuamos en directo con todos vostedes. O deporte dos birlos é un dos máis tradicionais e estendidos de Galicia e que non veñan os americanos a falarnos de bolos. O Concello lugués de Río Torto atopamos unha modalidade propia, o chamado Birlo de Lastra. A capital deste pasatempo é unha aldea chamada Órrea. Con só 10 habitantes cada domingo multiplican a súa poboación e todos queren xogar os birlos. Así se xoga o birlo de Lastra. Este deporte é un dos máis rústicos e tradicionais de Galicia. Con só 10 habitantes, a Órrea multiplica a súa poboación todos os domingos. Chegan xentes de toda a comarca para xogar, co beneplácito dos autóctonos. Domingos, por exemplo, pois xuntámonos todos os domingos. Home, pode fallar un domingo porque tiña outras inconvenientes, pero senón xuntámonos e xogamos e divertímonos aquí, porque agora non temos outra diversión. Había moitos anos que estaba isto perdido, había ao menos 30 ou 40 anos. Acordo antes que xogábamos hasta nos camiños. Aquí mismo había un camiño e aí había unha pedra como esta, aquí víamos xogar aos domingos desde que salíamos da misa. Primeiro viñamos á misa e desde que salíamos da misa pois o mellor estábamos aí a tarde xogando aí no camiño, pero despois, claro, despois viñeron as pistas, as lastras tapáronas e houve que salir dos camiños e foi cando se ordenou de facer aquí este sitio. Organizamos unha liga que perdura desde ese ano, desde o 2003. Ahora mesmo estamos na sexta temporada. A liga propia da Órrea, que é unha modalidade distinta que estamos vendo hoxe, que é a liga federada, non? E, bueno, de verdad que a xente ten moita ilusión. En concreto, pois, estamos organizados nunha asociación que se chama Arcasco, que en realidad significa Asociación Recreativo Cultural Amigos de Santa Comba de Órrea. E esa palabra, amigos, é a que define realmente o club que nós temos, e aquí os bolos, porque en torno aos bolos hai xente de todo tipo. Pois, bueno, en concreto de edad, o maior ten 80 anos, o máis xoven pois, de ano e medio, o máis pequeniño. Durante a competición, os artesáns preparan os útiles de xogo por ser necesario repoñer algún deles. Xervasio Veiga traballa sobre a madeira, aínda que os bolos tamén poden ser doutro material máis duro, como o teflón. De loureiro castellá. Loureiro castellá, non? Sí, que é unha madeira dura, maciza, e entonces préstase moi ben para isto. Tamén se poden facer de maceiro, é de teixo, é de carballo, de cernas, de todas esas madeiras son fabulosas para facer. Canto tempo lle leva, máis ou menos, facer unha? Unha hora, pouco máis ou menos, porque despois pásaselle unha escocina para que quede un pouco redonda, porque se non vai ben redonda, pois tampouco non corre. O bolo en Galicia sempre foi eminentemente masculino. Na Órrea só participaron 2 mulleres, entre máis de 40 homes. Edita González vive na Órrea e pouco a pouco foise afeccionando a este xogo. E os domingos aquí pois, pasamos un rato, unha pila de veciños e outros dos arredores, e entretenemos aquí xogando un pouco os bolos, e, bueno, e animamos a que veña a xente máis veces. Exacto, non xogaba, nin sabía, non conocía este xogo, este modelo de xogo, e ademais enganchoume e gustame, ademais animo a toda a xente, a mulleres, a todo. Na Órrea dispútanse 2 ligas, así hai actividade prácticamente para todo o ano. Desde logo, eu que estou fora, gústame que esta xente este, bueno, pues, contenta, a gusto, e a verdad que faremos todo o posible para que eles celebren todos os domingos esta actividade, non? Porque entre eles xúntanse, aquí era moi típico antes un término de a pola vila, o sea, que iban polas noites, cando non había luz, iban de casa en casa falando entre eles, entre os veciños. Ahora a pola vila é esta. Chegan aquí, séntanse, xogan os bolos e falan todo o día das súas cousas, non?
Así deixamos a hórrea. Ata as últimas luces do día continuará a diversión. Este tempo de lecer serve ademais para a recuperación dun dos nosos xogos máis clásicos. Pois iso, os responsables dos bancos de